Son serea do norte, sempre preto do teu barco. Pola noite todos durmen e ti espertas co meu canto. Sen darte conta caes pola borda, sumerxíndote no mar, e a miña cola enrédate para que non volvas marchar. Escribina onte e tamén che fixen unha acuarela para que leves. Gustouche a poesía? Lucas, estás experto? Non. E por que dis non se estás dormido? Gustoume moito. É que quede unha hora para que amaneza. E básteme 6 meses. Poderíamos parar o tempo. Pois si tes poderes máxicos para o tempo. Eu encantado de quedar na casa. Non fan falla poderes máxicos. Temos aforrado. Polo menos quedarías unha tempada en terra. Que non, Manoliña, hai que aforrar pa fillo. Un fillo sen pai. O mar. Quería ir ao mar. Como meu pai e meu avó. O mar ensinoume todo o que sei. Pídesme que renuncie. Non podo. Cri, cri, cri. Cri, cri, cri. Non se escoita ningún. Frodo! Frodo! Cala. E o can da veciña sempre ladra. Ven aquí, muller. Unha hora soará o despertador. Marcharé. Te quedarás soa, escribindo poesías, pintando acuarelas. Pídesme que pare o tempo. O tempo non para, Manuela. O tempo non para. Non sei. Seguro que vin. Seguro. De nenos estábamos todo o día na rúa, todo o día a xogar. Sen preocupacións, sen facturas, sen obrigas. Agora xa non pode ser. Xa non somos nenos.
Parei a tempo. Tiñas razón. Non fan falla poderes máxicos.